Bos días. Hoxe comparezco para informar dos plans de desescalada dos dous departamentos que eu lego, a Consellería de Deportes e a de Benestar Animal. A pandemia do Covid-19 representa unha das crisis máis importantes da nosa historia recente, cun gran impacto dende o punto de vista sanitario, social e tamén económico. Económico afectando tamén en gran medida ao tecido deportivo da nosa cidade. Por unha parte, quería anunciar a apertura do prazo de solicitude das instalacións deportivas municipais, de acordo ao plan de desescalada que se está poñendo en marcha no Departamento de Deportes. Vamos a ir recuperando pouco a pouco a actividade, en función das diferentes fases e das medidas de seguridade que se requiren en cada unha das delas, cos seus correspondentes protocolos. Polo momento, o inicio da actividade deportiva realizarase baixo demanda e de forma xustificada. De aí que onte se abrira o prazo de solicitude das instalacións, un prazo que permanecerá aberto 15 días deste mes. A apertura das instalacións será de forma progresiva, como xa dixe, e así, esta mesma semana abrimos as pistas de atletismo de Santiago. Pistas no campo de fútbol Verónica Boquete de San Lázaro. A próxima semana abriremos 4 polideportivos e ata 2 campos de fútbol municipais. Haberá que solicitalo con previa cita, en horarios e quendas de utilización. En concreto, de luns a venres fíxanse 3 quendas pola tarde, de luns a venres ás 5, ás 7 e ás 9. Os sábados, 2 quendas, ás 10 e ás 12 da mañán, pero neste caso só para os pabillóns e campo de fútbol. Logo, poderán utilizar as instalacións durante un máximo de 90 minutos. Os usuarios e usuarias deberán cumprir uns protocolos de seguridade, limpeza, distancias de seguridade, número de participantes, que poderán variar un pouco según a modalidade deportiva. Estes protocolos poden consultarse na web do Departamento de Deportes. Por outra banda, quero señalar que o luns 8 de xuño xa estarán dispoñibles as pistas de pádel semicubertas de SAR, unha vez que se renovou o césped artificial. Césped co sistema STX Supercurve, o que se utiliza para o Mundial. Estas pistas xa tiñan un importante desgaste e o seu cambio era unha demanda inaprazable. Polo tanto, os usuarios xa saben que poden solicitalas. Quería aproveitar tamén para darvos conta da posta en marcha do Plan de Formación Deportiva para este ano 2020, plan que se dirixe desde o Servizo de Deportes ás entidades deportivas. Este programa pretende favorecer a formación do personal técnico e directivo de forma telemática en materia deportiva. A resolución de dúbidas nesta crisis imposta por o Covid-19 así o solicitan. Habrá un formato online mediante webinarios durante o mes de xuño. As datas son, no mes de xuño, luns días 15, 22 e 29, ás 19 horas. E as temáticas serán alimentación e deporte, os deportes post-Covid e a xestión digital en comunicación. Para o desenvolvemento deste programa formativo, o Departamento de Deportes do Concello de Santiago contratou a un organismo especializado como é a Asociación Galega de Xestores Deportivos. Habrá ata un total de 1.200 prazas formativas e é gratuito. A páxina onde se pode ver é www.agaxete.org. O prazo de inscripción comeza mañá ata o mércores 3 de xuño. Non, perdón. Comeza mañá, mércores 3 de xuño. Bueno, por outra banda, señalar que vou poñer en marcha outra vez as redes sociais de deportes para reactivar a actividade deportiva do noso tecido cidadán. Quero que todos os deportistas e o deporte en xeral se vexa reflexado nestas redes sociais. Gustaríame que todos participaran mandando información para que se pudiera publicar nas redes e así poder mover un pouco máis de cara ao cidadán a actividade destos nosos deportistas e dos clubs en xeral. O obxectivo destas redes, como sabedes, difundir as actividades e os eventos e os espectáculos, pero principalmente recalco difundir
a actividade dos nosos deportistas e do deporte de Santiago. E cambiando de ámbito do deportivo ao benestar animal, ao meu lado está Olalla García, directora do Refuxio, que explicará a desescalada da instalación. Compre lembrar que dende o pasado 14 de marzo estivemos pechados ao público. Non foi ata o día 11 de maio que comezamos a entregar animais en adopción, sempre con cita previa e adopcións que estivemos tramitando mentre estivemos pechados ao público. A partir deste sábado que ven retomaremos os horarios habituais no refuxio para os traballadores e traballadoras, pero ata o día 21 as instalacións seguirán pechadas e funcionando con cita previa. Dende esa data xa abrirá ao público cos horarios habituais. Por suposto, segue sendo obrigatorio o cumprimento das normas de seguridade, como o uso de máscaras ou respeto das distancias mínimas. En canto ao voluntariado, o acceso ao refuxio comezará a partir do vindeiro luns 8, pero ata o día 21, para evitar que se xunte demasiada xente no refuxio, evitar riscos de contagio, ata o día 21 poderán facerse quendas de un máximo de 3 persoas. A partir desa data e ata o día 5 de xullo poderán acceder grupos máximos a partir do 5 de xullo xa poderán acceder grupos máximos de 6 persoas e logo do 5 ata o 22 de xullo grupos de 10 persoas como moito. No caso dos padriños poderán retomar a actividade dos paseos a partir do 22 de xuño e ata o 22 de xullo será sempre con cita previa e con número máximo de persoas por quenda. Entre semana poderán acudir un máximo de 5 persoas por quenda, e no caso dos fins de semana 10 persoas por quenda tamén. Logo, en canto a outras actividades, como a visita de colexios ou outros colectivos, tiñamos varios pendentes que foron quedando aprazadas por todo isto, agora retomarémolas a partir de setembro, tamén sempre con cita previa, como se estaba facendo, para organizalo de mellor forma, sempre que sexa posible, claro. Muy bien, bueno, gracias. Para Olalla, como está o refuxo canto a saturación? Creo que temían pola chegada de camada de gatiños nestas datas. Semanas empezaron a chegar gatiños prácticamente a diario. Para vos fagades unha idea, 20 gatos en 2 semanas. Algúns son gatos de biberón, ademais que hai que repartir en acollidas, e logo, todo o que acarrexa a chegada destes gatiños, porque son animais que
que non se poden vacinar aínda, tampouco poden sair en adopción porque son moi pequeniños, co cal teñen que botar un tempo no refuxio, todo o gasto que supón, as hospitalizacións están saturadas, e logo rezar para que non enfermen de nada, porque son moi delicados. E, bueno, contamos con que daqui ata outubro ou así, que sigan chegando. De Patria da COPE, cantas adopcións se tramitaron durante a pandemia? Ata o 11 de maio non deixamos sair animais. Entón, afortunadamente, tampouco nos chegaron moitos nesas, pero, bueno, trae preparado para que os fagades unha idea dos animais que bueno, levamos, ata o mes de abril van en total 94 adopcións. Levábamos ata marzo, que cando tuvemos que pechar as instalacións, e estábamos indo moi ben de adopcións. Quedaron un montón de reservados, que son os que fomos entregando logo a partir do 11 de maio. Bueno, que no mes de abril, por exemplo, solamente puderon salir 2, que xa estaban en casas de acollida, formalizamos, e logo a partir de maio, bueno, sí que están salindo bastantes, e temos un montón de reservados que irán saindo nas próximas semanas. Bueno, nese sentido estamos contentos porque a xente sí que estuvemos difundindo un montón nas redes sociais e a xente sí que nos seguía e aproveitaron agora para vir a dotar. Entón, bueno. Nada máis.